A voz de David de Salvado encheu de emoción o bello cárcere para despedir o traxe festivo da muller aldeá nas terras de Lugo. O Centro Cultural da Capital acolleu a clausura desta mostra itinerante organizada polo progreso elaborada polo obradoiro Traxandaina, que chega ao seu fin tras pasar con éxito por varios concellos da provincia polos que transcorre os camiños a Santiago. É como se si fixéramos nos eh, pois de peregrins, porque realmente fomos pasando polo camiño francés, fomos pasando polo camiño do norte, polo camiño da costa, e bueno, pues estaríamos hoxe casi, casi rematando aquí o noso camiño. Un fin do camiño no que quixeron estar presentes numerosas personalidades, e onde se destacou o valor etnográfico desta exquisita selección de pezas que recrea vestimenta de festa das mulleres luguesas de finais do século XIX. Na súa intervención o presidente da deputación deu os parabéns aos organizadores polo éxito deste proxecto que non só amosa a tradición e recupera o patrimonio das nosas aldeas, senón que serve de inspiración para os nosos deseñadores, e é que moitas das pezas que aquí se expuxeron foron reproducidas no obradoiro de Traxandaina. Un reto porque facer os tecidos no tear como se facían antigamente é reproducir eh, con xeito, porque unha cousa é facer eh, unha burda copia e outra cousa é reproducir con xeito. Un reto superado que hoxe día deus aquí, pero que é un atálogo. Realmente pois pues, é o que nos estudamos dende hai anos e é o que queremos seguir estudando, que é, é os traxes, os mellores traxes que elas tiñan ao longo da súa vida.